Os centros socioculturais ou centros cívicos supoñen un punto importante na vida da veciñanza, tanto no centro urbano como nos barrios ou no rural. Dende xuño, a súa xestión ven sendo prestada pola empresa ferrovial e parece que as cousas non funcionan moi ben. Os usuarios queixanse da falta de oferta de actividades, de feito, moitas das que podían gozar antes desapareceron. A concelleira encargada desta área, Concha Fernández, non ve problemas na situación, aínda que recoñece que a programación non pode estar sempre a gusto de todo. A programación da rede de centros, justamente, porque é dinámica, dinamización se chama, programase trimestralmente. Entón, non vai haber cambios hasta que remate o trimestre. E logo temos que organizar a programación do próximo ano, que se fai trimestralmente, pero cunha perspectiva casi de curso académico, máis que anual. E claro, pois sí, nas 29.000 horas de actividades que se prestan, que presta a empresa, obviamente haberá algúas de maior demanda, outras de menos, a unhas persoas gustaralle máis unha e a outras ou outras. Nos intentamos ofrecer, bueno, unha oferta suficiente e diversa. Obviamente, pois non conforma seguro a todo mundo. A edil tamén apuntou que é imposible garantir que unha mesma actividade sexa a responsabilidade continuamente do mesmo monitor. Nos garantizamos a prestación de servizo, non podemos garantizar o monitorado ao grupo permanentemente, si durante o período de programación, que son 3 meses, ou cando fagamos a programación anual, en principio sí, si non pasa nada particular. O descontento cos cambios é xeralizado, sobre todo nas parroquias compostelás.